No medio da polémica pola tardanza da futura residencia de Ribeira, despois de que o BNG levara ao Parlamento a necesidade de axilizar a construción dun centro público para a terceira idade, o proxecto sufrirá un novo retraso. O motivo é o cambio na normativa estatal Traladina de Valencia, que proíbe a construción de edificios públicos en zonas potencialmente inundables. Así o anunciou esta mañá a conselleira de Política Social, que ven de trasladar ao Concello a petición formal para buscar unha nova parcela, cunha superficie mínima de 6.000 metros cadrados. Veño de enviarlle ao Concello de Ribeira e ao seu alcalde a petición formal dunha nova ubicación para a construción da futura residencia de persoas maiores de Ribeira. Veño de solicitarlle unha nova ubicación porque eu penso que todos somos conscientes e todos temos moi presentes catástrofes naturais como é o caso da Dana de Valencia. Por iso, o Goberno de España ven de poñer en marcha unha nova normativa na que se limita e na que se restrinxe a construción de edificios públicos en zonas potencialmente inundables, como é a parcela coa que contamos nestes momentos, como é a parcela desta curva. A pesar deste cambio, que implicará un retraso considerable, a conselleira insistiu en que o seu departamento mantén o firme compromiso de dotar o Concello deste servizo para avanzar na atención aos maiores de toda a comarca. Precisamos da colaboración institucional do Concello de Ribeira, proporcionándonos unha nova ubicación e unha nova parcela, porque a Xunta de Galicia ten o compromiso firme con todas as persoas maiores deste Concello de Ribeira e da comarca da construción deste centro residencial público aquí en Ribeira. Os terreos onde se emprazaba a antiga discoteca Esta Curva foran cedidos polo Concello a principios de 2022. A Xunta procederá xa ao derrube da antiga edificación e o acondicionamento da parcela.